O accidente producíase neste punto da estrada provincial de P5704, á altura de Carracido, na parroquia de Barro. O vehículo no que viaxaba Diego na compaña de seu irmán saíuse da vía por causas que polo de agora se descoñecen e acabou colidindo contra un poste e contra outro turismo que se atopaba estacionado na beira vía. Os dous mozos quedaron atrapados no vehículo, polo que tiveron que ser escarcerados polos equipos de emerxencia que se desplazaron a todo lugar. Diego falecía no propio punto e o seu irmán, ferido de gravidade, tivo que ser trasladado en ambulancia ao Hospital Clínico de Santiago, onde permanece a día de hoxe con pronóstico reservado. A información que temos é que o pronóstico é reservado, imos a ter fe en que os servicios médicos poidan conseguir unha evolución favorable e, sobre todo, bueno, pois, que ese sufrimento tan intenso que ten a familia, pois que polo menos se vexa mermado como consecuencia da recuperación deste rapaz. A nova caeu como unha bomba en Noia. Ademais de tratarse dunha familia moi coñecida da vila, dase a circunstancia de que o accidente producíase a escasos metros da casa de seus pais, a que ao parecer se dirixían a celebrar a cea de Noiteboa. Si xa son tráxicas en calquer situación similar, pois sobre todo cando se dá pois esta circunstancia de xuventude, de dous membros dunha familia e sobre todo pois xente moi coñecida, evidentemente todavía provoca un maior pesar. Por parte do concello declarouse loito oficial no día de onte, no día de hoxe, en solidaridade e sobre todo pois dado que son unhas circunstancias excepcionais, dous rapaces moi novos nunhas datas moi sinaladas e con toda unha serie de circunstancias que provocan un profundo pesar na vila.